Au! Existimos moitas veces en que cando as cousas non se fan ben, pois chega o momento das alegacións. E desta volta eu coido que batimos o noso propio récord. Un documento que é tan necesario, ou mellor dito, imprescindible, para o funcionamento dun concello, ademais de ser obrigatorio, non se pode aprobar para cumprir un mero trámite, senón que hai que facelo con sentidinho. Eu non sei canto tempo real dedicaron a este documento, seguro que bastante, non o podo discutir, pero tamén é certo que todo este mandato que le preguntábamos como iba, pues dicíamos que estaba en proceso, entón tempo tiveron da boca. Pois ben, neste caso, o parto non foi moi afortunado. A criatura que alumbraron ten case 100 alegacións, señor alcalde, cousa máis ben propia dun pexón que dun RPT. É evidente que non foron capaces de acadar a aprobación dos traballadores municipais, nin o seu consenso. É evidente tamén que o sistema de Estado. Non ser capaces de acadar unha negociación fructífera, eu creo que xa se pode considerar unha derrota política, pero a peor consecuencia é a de deixar un cadro de persoal clasificado con certa arbitrariedade e pouca lógica organizativa. A resposta que a empresa redactora, previo pago para a elaboración da RPT, fai das alegacións non nos satisface, pois creemos que se aceptan as mínimas alegacións mentre se desbotan outras prácticamente da mesma natureza. Quedamos cunha organización de persoal na que algúns postos saen altamente beneficiados, mentres que outros, injustificadamente, non acadaron o recoñecemento que creemos que se merece. Imos ter dos arquitectos, máis en unha área de urbanismo. Carecemos dunha área de contratación, non se respetaron os convenios colectivos de referencia en algúns casos, e o atropelo ás traballadoras da limpeza é evidente, despois de retiradas nunha oferta publicada polo propio Concello. Vostede, parecenos a nós, que tenta ampararse no informe dunha empresa que nos cobrou para esta elaboración, como xa dixen, para fingir que os criterios empregados son todos técnicos. Pero non, señor alcalde, non o son. A RPT elabórase técnicamente, pero baixo unhas directrices políticas e decisións propias, como demostra o feito de ter cambiado, por exemplo, esa oferta de consolidación para externalizar un servicio antes de aprobar esta propia relación de postos de traballo. Esa non é máis que unha opción política, nin máis nin menos. Veremos en que acaba todo eso, e que non teñamos que asumir os cidadáns as posibles consecuencias legais destas decisións, pero me temo que xa non nos imos librar. Pero por saída de quedaron algunhas dúbidas, o propio informe da empresa alude directamente á responsabilidade política que dorme detrás deste documento, referíndose expresamente, e cito, no caso das traballadoras de limpeza, cito, a autonomía de autoorganización do Concello, incluindo características do posto de traballo, da categoría, das funcións e do grupo laboral. En outras palabras, o seu criterio e o seu grupo de goberno. Isto non son decisións técnicas. De ningún... Ben, pola nosa parte, primeiro queríamos comezar lembrando que o acordo terceiro da aprobación inicial dicía publicar íntegramente a citada relación no boletín oficial da provincia e na sede electrónica do Concello de Chantada. Tal cousa non sucedeu. Nos o 1 de febreiro, polo tanto, no momento xa que nos demos de conta con suficiente antelación, mediante un escrito que ten o número 204 de registro de entrada electrónico, pois fixemos saber que ese acordo non se cumprira, e a sorpresa é que non se corrixiu en ningún momento, a pesar dese escrito que interpuxemos. Polo tanto, entendemos que sometiron requisitos a trámites fundamentais, neste caso de publicidade, que eso entraría dentro dunha causa de nulidade e, polo tanto, xa neste momento da nosa argumentación, pois acolléndonos ao artigo 92 do ROF, imos solicitar que se retire o asunto precisamente por esta deficiencia que habería que subsanar. Pero, bueno, como supomos que persistirán en votar o asunto igualmente, a pesar desta advertencia que pode causar a nulidade,
pois habrá que argumentar sobre o fondo do asunto, brevemente, porque xa o fixemos máis demoradamente nas alegacións, que iso xa é fariña de outra muiñada. Só lle podemos dicir que facelo pior era complicado, que a contestación das alegacións fundamenta calquera cousa, incluso non chegar ao SMI, na autonomía municipal, como se a autonomía municipal fose unha lei divina, ou aquelo que decía o Rei Sol, o Estado son eu, e non é así, evidentemente. O que pasa é que, bueno, a empresa ten que poñer algo, cobra e ten que contestar de alguna maneira. Puderon facer a relación de postos de traballo coa Deputación de Lugo, pero sospeito que non lles gustaba, porque era máis difícil facela a súa imaxe e semellanza, que, sacando neste momento, ademais, vai comprometer a estrutura organizativa do cadro de persoal para o próximo goberno, que poden ser vostedes, ou pode ser un goberno que encabecemos outras persoas. Entón, parecenos que o responsável tería sido outro tipo de diálogo coa oposición e cos traballadores, é outro tipo de deseño da relación de postos de traballo que quedou moi lonxe de facerse, non? Entón, creo que vendo o volume tamén de alegacións e o malestar ao que aludía tamén anteriormente a voceira do Grupo Socialista, pois penso que esta relación de postos de traballo é bastante claro que afonda nas discriminacións que xa existían de partida, que perpetúa as injustizas que xa existían de partida, é que, lonxe de resolver as problemáticas asociadas co cadro de persoal do Concello de Chantada, creadas despois de 24 anos de gobernos seus, precisamente, de crear pois a situación, o auténtico galimatías que existe actualmente, pois chegase cunha relación de postos de traballo que, en vez de solucionar, perpetúa moitos dos problemas. Entón, é unha dubidosa honra aprobar esta relación de postos de traballo. Discrimina as prazas en servizos sociais, ADL, CIM, OMIX, Medio Ambiente. Hai todo un conxunto de prazas que saen damnificadas, e parecenos un despropósito. Despois hai outras medidas que entendemos que incluso serían discutibles, como pagar a nocturnidade no caso da Policía Local, cando eso entendemos que entraría dentro do complemento específico. En todo caso, a transparencia, o diálogo, o elemental cumplimento dos requisitos, como acabamos de dicir no tema da publicidade, pois parecenos que forman parte dunha deriva que se ven acentuando nesta legislatura e que ten certo perigo, que é a de non sacar os asuntos sen diálogo, e hoxe pois ven un punto tamén por urxencia, que se nos meta ás 10 da noite o día antes, cousas que non son de recibo. En todo caso, o resultado da relación de postos de traballo, sen entrar noutras consideracións que xa puxemos nas alegacións, sintetízase ao noso xuízo moi rápido. En vez de negociación colectiva, houbo negociación privativa. En vez de correxir desigualdades, erros nas funcións, etc., afondouse nos problemas que xa había e que vostede creou durante os 24 anos de mal gobernos. Non se sentou coas traballadores e traballadoras desta casa para fitalos aos ollos, para escoitalos, e a partir de aí para elaborar unha relación de postos de traballo con funcións axustadas ao realmente existente e equidade salarial no sentido de que habrá que tratar a xente de categorías laborais semellantes pois dun modo equitativo. Ao contrario, esta relación de postos de traballo valora os traballadores en funcións dos centímetros que separan a eses traballadores do seu gabinete, e iso non nos parece que é a maneira de proceder para facer unha relación de postos de traballo. Por lo tanto, parecenos que é difícil facelo peor nese sentido, e se se aproba esta relación de postos de traballo nos termos actuais en que está redactada, será unha das páxinas máis tristes desta legislatura, xunto ás privatizacións. A verdade é que é unha vergoña escoitar o que acabo de escoitar, que vostede precisamente tuvo que facer correccións diante dos traballadores, que tuvo que ter algunhas reunións con eles para que lle puxeran as pilas. Entonces, como eu lle teño a conciencia absolutamente tranquila, tuvemos todas as reunións posibles cos sindicatos que representan os traballadores de SIC e CIGA. Fixeron as bases coas centrais sindicais ou con representantes dos traballadores do Concello. Non sei por que motivos, unha vez que estaba prácticamente todo solventado, pois houve uns sindicatos que se desmarcou, pero que é neste caso mayoritario, que é o CSIC, e que fixo na provincia de Lugo e en todo Galicia, tamén en España, pero
se nos dixo por parte deles que fora a relación de postos de traballo millor que habían presenciado, pola coordinación e polo consenso que había entre eles. Vostedes ven fantasmas onde non os hai, queren quitarlle rentabilidade política, vostedes ven. Xa se enfrentarán ustedes cando lles cheguen algunhas queixas de certos traballadores que, bueno, pois ao mellor sí que lles ponen as pilas. Eu insisto, a conciencia absolutamente tranquila, prácticamente falei con eles individualmente un por un, e o que están encantados de que se lles consoliden os postos de traballo que temos que facer por lei e que van a experimentar unha subida salarial importante, e este Concello está facendo un esforzo encomiable, cerca de 200.000 euros de traballo para consolidar as plazas de laborais que veñen a sumarse un pouco para que teñan certa consonancia que as mismas plazas que están desempeñando funcionarios de carreira ou de oposición, e que, bueno, pues, todo o que lles podo dicir ao respecto que eu vexo bastante satisfeitos ou moi satisfeitos, salvo algunhas excepcións. E, como dice vostede, que pode tocar, esperemos que non, porque sería unha desgracia para este povo de Chantada que lles tocara vostedes gobernando. Hai unha maneira moi fácil de solventar estas cousas, e é facer as modificacións pertinentes. Se algún quedou, bueno, pues, con respecto a outra persona e coas funcións que está facendo, bueno, pues, igualalo, equiparalo, o que sexa, pero que está claro é unha cousa. É moito máis fácil, moito máis doado, unha vez que ten a relación de postos de traballo do Concello de Chantada, cada ano coller 3 ou 4 ou 5 temas ou persoas que quedaron, insisto, daquela maneira, pois non sei se ben tratadas ou non, e correxilas e punto. E o que non estou disposto a facer, o que dice vostede que fixeron outros gobernos neste Concello, é coller puntualmente 6 ou 7 funcionarios ou traballadores, subirlles a cada un deles 500 ou 600 euros para ter os contentos, ou non sei para qué, porque ás veces tamén o que hai que ter en conta é a valía e o traballo que fai cada cual, non? Pero eso non estou disposto a facer. Non fixémoslo para toda a relación de postos de traballo, e insisto, pois habrá, como dice vostede, da limpieza, que non teñen razón ninguna, me entende? Pero, bueno, pues queren seguir alimentando eso. Quería ver a vostedes facendo o que están dicindo, porque a verdade é que me dá absolutamente pena que veñan con estas cousas. Sobre esa parte que se va a votar primeiro, non sei se nos poden aclarar algo. É certo que non se cumprir co requisitos de publicidade. Estuvo a disposición del público desde el minuto 1 en la Secretaría Municipal de Hecho. Esta mañana compañera completa de relaciones que hubo. Votamos a retirada. Votamos a retirada. Votos a favor da retirada. Perdón, no. A retirada non dice que quere retirar vostede o... Sí. Pero si votas a favor de la retirada, se retirada. Pensei que dicía que quitaba, que exoneraba, por así decirlo, lo que decía vostede. Votos a favor da retirada. 3. Modificación puntual, número 8 do... No. Agora hai que votar o asunto. Votos a favor do RPT. Temos, sí, que recordarlle o que tamén o dixemos entón, que trataron de solucionalo inicialmente pois mal, con a corrección de erros a un pexón pois tan antigo como eso da 85, cando o conveniente era facer a modificación puntual para facer as cousas tal e como marca a lei do solo. Entón agora que teñen firmeza, segundo o artigo 152 da lei 2/2016 do solo, e ademais son expedientes que pasaron polo xulgado, non? Falou a xustiza sobre eles. Entón, tamén é obrigada a súa execución segundo dito artigo 103 seguintes da lei 29/1998, reguladora da xurisdicción contencioso administrativa. E o noso grupo, o Grupo Socialista, non lle vale ambigüidade, non queremos que nos diga, que nos ratifique aquí, que dado que a lei así lo exixe, pois en efecto vai a levar a cabo a execución destos expedientes, a execución final destos expedientes. Gustaríanos que nos dixera
pois, con claridade. Nós desde o comezo subliñamos que o que había que facer para corrixir as deficiencias que había no tema das oficinas, inda que despois chegada a modificación chegaron outras cousas, non era unha corrección de erros, como naquel momento tamén se indicaba desde a propia Secretaría Municipal, senón que o que había que facer era unha modificación puntual, pero chegaron incluso a pagar un informe dun catedrático da Universidade de Santiago de Compostela que informaba de que eso se podía facer. Entón perdeuse aí tamén tempo que se traduciu despois en que a propia Xunta pois dixo que efectivamente un plan de 85 non se pode enmendar pola porta de atrás pola vía da corrección de erros, senón que o que hai que facer é unha modificación puntual, que é o que nos ven hoxe aquí. Porque nós incluso sospeitamos que toda modificación puntual que ten que ser feita en aras do interese público, neste caso podería haber incluso unha maneira de solventar circunstancias particulares, e aí xa entraríamos nunha posible desviación de poder, que temos que lembrar que en materia de urbanismo hai incluso un informe de secretaría nunha outra modificación puntual que se fixo, creo lembrar que fora a número 7, que dicía textualmente que se podía estar incurrindo nunha desviación de poder, non sería tampouco unha cousa nova nin extraordinaria. E despois, en canto ao Consorcio de Turismo, nós xa no seu día, na última modificación de estatutos que fora no ano 2016, fixéramos referencia a que hai unha eiva de democratización que entendemos que continúa sen resolverse no que é o Consorcio. Agora o que se pide é a adhesión de Chandrexa de Queixa, Manzaneda, San Xoán de Río, Pereiro de Aguiar e a Pobra de Tribes, pero esa participación social da que facíamos, digamos, bandeira no seu día, segue sen producirse porque se reduce todo pois aos alcaldes, prácticamente. Naquel 2016 que facíamos referencia a ese déficit democrático, e incluso dicíamos que eso producía que moitas veces semellase máis un chiringuito que unha ferramenta que canalizase e que fose un vector de participación da sociedade civil, podería parecer daquelas que era predicar no deserto, pero que resulta que no ano 2023 coñecemos o informe de ICOMOS, coñecemos o patinaxe que tuvo a candidatura a Patrimonio da Humanidade e, polo tanto, sabemos que ese déficit de participación non o dicía só por chantada, senón que o din tamén as institucións a nivel internacional que están velando polo proceso. Si agora me está dicindo que non está suficientemente democratizado o Consorcio de Turismo, tal, eu teño que dicir que é mentira, porque ali hai alcaldes do PP, me parece que hai un do Bloque e algúns do PSOE. E olha, entendémonos a mí maravillas, o mellor estamos facendo moi mal todos. Entón a participación redúcese a que estén alcaldes de varios colores. Tamén pode ser, pero é unha concepción estreita. O que facemos é traballar polo ben distes 20, que van a ser 26 ou 27 concellos, se entran estes 5. E nada máis, non hai outra volta máis que dar, que me entende. Se vostede chega a ser, que os queira que non, alcalde do Concello de Chantada, mellor que vaya para outro, non? Pero se chega a ser alcalde do Concello de Chantada, vai vostede para ali e democratiza o Consorcio de Turismo. Me entende? Ora, chamarnos antidemócratas, a min e os que estamos ali, é moi atrevida. Eu digolle que isto sí que non o entendo. De verdad. Ben, de verdad. Ben, pois vou intentar explicarlo. Falei dun déficit democrático no funcionamento do Consorcio de Turismo que é bastante diferente a acusar a ninguén de antidemócrata que non o fixen. En todo caso, unha concepción bastante estreita da democracia pensar que por que haxa alcaldes de varios partidos xa hai participación democrática. Home, pois entonces tampouco así matamos o ciudadano tamén, porque non ten dereito, ten que votarlle a vostede. Non, o que hai que abrir o consorcio é que podan participar asociacións. Non quero cabrearme porque creouse... estou coitando cousas que me dan verdadeiramente pena e lástima. Está no seu dereito de sentir pena ou lástima, eu sinto moitas veces cando vostede fala e non lle digo. Entón, parecenos que o que se propón aquí ven un pouco a pôr o foco na necesidade de corrixir esa infradotación que se fixo para as ganderías en ecolóxico e no caso das incorporacións a problemática que houbo en que non se resolveron unhas cando xa se estaba no período de solicitar outras, polo tanto os administrados
pois vense nunha situación bastante apretada. Despois o CRAEGA fai unhas estimacións de necesidades económicas que o conselleiro ou a consellería neste caso non queren ter en conta, e en liñas xerais o que nos parece é que dentro do organigrama da Xunta, como en calquera institución, hai partes que funcionan mellor e hai partes que funcionan peor, pero a Consellería de Medio Rural é unha das que precisamente ten bastante que mellorar. Estamos falando de que deixar fora o 43% das hectáreas solicitantes cando Europa nos está pedindo que aumentemos as hectáreas dedicadas a ecolóxico e cando o noso país está perdendo superficie agraria útil, o que se chama ASAU, e nos estamos indo a un ASAU a porcentaxes de Laponia, pero cun clima e cunha riqueza de terra totalmente diferentes, e isto responde a unha ordenación do territorio nefasta. Non lle importaría dicir algunha das troperías que... Da Consellería de Medio Rural? Unha xa é que ven na moción, de que non se dota suficientemente, e houve que ver, houve todo un movimento por parte dos agricultores en ecolóxico para conseguir a dotación suficiente. Incluso o CRAEGA, que non é sospeitoso, digamos, de estar contra a Xunta de Galicia, dicía que a dotación tiña que ser outra moi distinta da que propoñía a Consellería. Despois, outra tropelía, inda que non é motivo da moción, pero xa que me pregunta, pois só hai que ver o que pasou este verao cos lumes, e que pasou no Courel e que pasou en Valdeorras, e que medidas adoptaron. Publicidade hai moita, pero ainda non lle deron arreglado nin as estradas de acceso. Entón, bueno, hai moitas cousas que se pode falar... tema de política agraria común. Non, pero usted preguntoume tropelías da Consellería, moitas. Pero se estamos falando da política agraria común, fáleme das tropelías da Consellería ou do Goberno Central, do... E despois no período de negociación non se leva a cara. E moitas veces estás esperando a que salan os decretos de Asturias ou de outros lados para copialos, porque non sei se é que non hai personal propio que o sepa facer ou que pasa, pero están sacando tardísimo todas as cousas. Con respecto aos incendios, a culpa sempre ya teñen os incendiarios. E hai incendios en Canadá, en Estados Unidos, en outros países, en Portugal, por exemplo, que está aí ao lado. A mí sí que me dá pena que ocurran estas cousas ca nosa natureza. Logo tamén vemos que existe unha petición reiterada das traballadoras do SAF para que se convoque a mesa de seguimento. Non sei se a convocaron, se teñen data. Xa se tuveron 2 ou 3 reunións con a empresa e cos traballadores. Eu, polo que podo decir, me parece que se está judicializando bastante o tema, porque hai incumplimentos que son claros e manifestos. Por parte da empresa. Sí, non sei, con respecto ao kilometraje ou a temas salariales. E o Concello... O Concello que fai tirarlle das orellas á empresa, pero non podemos llevar leches de todos os lados. A ver, que acabas de concederlles pouco hai a prórroga do contrato, entón... A prórroga termina en setembro. Terminaron en setembro pasado, non me lembro mal. Termina en setembro, non? Sí, pero non prorrogaron Un nada. ano. Claro. É o que está Claro que permitido. cando se prorrogou en setembro pasado xa existía esa problemática. Non, eu acabo de estar nunha reunión ali nos baixos do edificio administrativo e non, que va, foi despois. Bueno, pois habrá En que... outubro, en noviembre, por aí. Fazer informes xurídicos pertinentes porque eu moito me temo que tuvo que desaparecer algo dali. Porque este expediente visitou e viu no bastante xente, ainda que nun expediente distos ou de calquer forma hai un funcionario cerco tal, pero calquer persoa que se vaya por ali pode facer desaparecer algo, porque non debería estarse un informe de secretaría dos expedientes. E este secretario, bueno, pues vai a coller a cousa como é debido e tratar de informarlo como él crea conveniente, con arreglo a lei, claro. Si a abrir a sauna, como van as xestións para abrir a... Pois que está derramada, non atopamos suministrador
en toda a contorna de que nos la dé a reclamar. Pero estamos en trámites con outras empresas, de ser posible. Despois tamén unha cuestión que queríamos por sobre a mesa e que xa saiu a relucir é a mesa de seguimento do contrato do SAF. Vostede recoñeceu que hai un incumprimento flagrante das condicións laborais, que iso xera evidentemente malestar, como é lóxico, nas persoas afectadas, e nós entendemos que os pregos de contratación lle dan unha potestade á mesa de negociación para apretarlle as carabillas á empresa, e a parte non pode dicir que no momento de darlle a prórroga non había eses problemas, cando nós xa trouxemos aquí unha moción hai moito tempo e varios rogos e intervencións nos que lle fomos subliñando que a quilometraxe non se cumplía, que non se aplicaba o convenio a todas as traballadoras, etc. Entón, nese sentido, eu creo que teñen que reunir a mesa en serio e tomar decisións ao respecto. Era un rogo que lle deixamos aí. Despois tamén ollando a conta xeral de 2022 vimos que as obrigas recoñecidas netas de Animal Help ascenden a 32.351,93 euros. Tendo en conta que se asinou un convenio, etc., son 14.000 euros máis do valor inicial estimado, e entendemos que habría que contemplar algunha medida ao respecto porque se está incumplindo coa lei de contratación do sector público. É unha pregunta, se van a adoptar algunha medida. A pregunta non a podo contestar, simplemente terei que ir a mirar o asunto concretamente. O tema dun aeroxerador que está na Serra do Faro en pleno camiño de inverno e vía de peregrinaxe, co perigo de desprendemento de xeo, que está máis que constatado que existe nestes casos. Entón creemos que sería bon que, inda que non sexa unha competencia directa nosa, que nos dirixíramos para advertir desta problemática a Consellería de Cultura e a de Industria, que son as dúas consellerías que entendo que lles afecta a cuestión, para que tomen medidas, porque se estamos por un lado promocionando o camiño de inverno e por outro temos unha trampa mortal no medio dil, pois moi ben non o estamos facendo. Probablemente non faga falta dirixirse porque, según as miñas informacións moi recientes, os aerogeneradores do Faro, se son 22, van nos reducir a 8.